mamá. 11 minutos despois das 3 da tarde, unha voadura controlada tiraba abaixo a icónica cheminea de refrixeración de Meirama, poñendo fin a 40 anos de servizo desta torre no concello de Cerceda. Para levar a cabo a voadura levouse a cabo un amplo dispositivo de seguridade no que se incluíron peches de estradas, un perímetro de seguridade de 250 metros e o desalxo das vivendas que se atopaban dentro do perímetro de seguridade. A voadura levouse a cabo, tal e como informa a compañía, coas máximas medidas de seguridade, o mínimo impacto medioambiental e en cumprimento da normativa vixente. A cheminea foi un emblema que formou parte durante décadas da paisaxe da comarca e que mantivo durante 40 anos, de 1980 a 2020, unha actividade ininterrompida. A torre de formigón medía 126 metros de altura e tiña un diámetro de 72 metros na base e de 48 na cima. Tras a derruba da torre de refrixeración, o seguinte paso será derrubar a outra gran cheminea, de 204 metros de altura. Este paso está previsto que se realice nos vindeiros meses. Despois, Naturgy planea revitalizar a zona da central térmica cunha nova planta que produza combustible de hidróxeno. Estados Unidos desafía a Rusia e enviará sistemas de defensa Patriota a Ucraína, que son de maior efectividade que os que se envían actualmente. Ademais, hoxe Zelensky realiza a súa primeira viaxe fora de Ucraína. Vaise reunir co presidente dos Estados Unidos, Joe Biden. Elon Musk, propietario único de Twitter, dixo hoxe na rede social que dimitirá como director executivo tan cedo como atope alguén o suficientemente parvo como para tomar ese posto. Isto chega despois de que lanzara unha enquisa sobre se debía deixar de dirixir a rede social e o 57% dos máis de 17 millóns de votos foran afirmativos. Todo listo para que mañá se celebre o sorteo da lotaría de Nadal. O sorteo comezará ás 9 da mañá.